As grandes aventuras ás veces agardan na porta da casa. Esta maravilla natural que tes diante son as Illas Sisargas, situadas fronte ao cabo de Santo Adrián, en Malpica de Bergantiños. Un lugar que nós, case 3 anos vivindo aquí, aínda non pisaramos, pero iso rematou. E como calquera das nosas aventuras, comeza cediño, poñendo algo na cabeza para as horas de sol que agardan. E agardando tamén polo noso anfitrión, Pol, mariñeiro e boteiro de Malpica, unha alma inquieta e curiosa que coñece estas augas como a palma da man. Achegarse a estas illas despois de levalas vendo todos os días ao lonxe é estrano, algo así como tocar un anaco de terra que flotase no aire á marxe do mundo de hoxe. Unha vista privilexiada para quen se atreve a cruzar o mar. Un mar que aquí marca o ritmo, que decide se ves ou se quedas en porto. Un refuxio de salitre illado onde o ser humano é o forasteiro, e onde mandan as gaivotas. Milleiros de gaivotas. Faro, a Vaca Mariña, o antigo faro, dos poucos sinais humanos nun lugar feito para a natureza. A tan só 3 millas da casa e sentímolo como unha aventura polo mundo. A nosa sorte que volveremos a este recuncho máxico guardado polo mar máis cedo que tarde. Quédate para velo.